que sí. Canto tempo temos? 10 minutos. Fenómeno, sobran nos 9. O discurso é máis ben curto, pero así son as mellores cousas da vida. Curtas, pero intensas. Demetrio, Pablo, Sabela, Nerea, Sara, Inés e máis eu, Nerea Gutiérrez, en representación do segundo de bacharelato diurno. Boas tardes a todos e a todas, familias, profesorado, madriña de graduación, María Emilia, Casas Bamonde, compañeiros e compañeiras de promoción e de centro. Benvidos a todos e, sobre todo, o alumnado, os verdadeiros protagonistas deste acto, a este acontecemento histórico. E digo histórico, xa que moitos de nós, por non decir todos, pensábamos que morreríamos polo camiño. Pero aquí estamos. Grazas ao noso esforzo, xunto co apoio das nosas amizades, profesorado e familiares, nos momentos malos, porque xa vos digo eu que o estrés fixo das súas. Hoxe é un día moi importante. Despedímonos dunha etapa chea de exames, madrugós, traballos de última hora e momentos inolvidables. Pero entre fotocopias, risas, cafeciños entre clase e clase, fomos facendo camiño. Hoxe rematamos a nosa viaxe neste centro que nos abriu as súas portas para comenzar a que sería unha das nosas mellores etapas da vida, que sempre lembraremos con moita felicidade, aínda que tamén con nostalgia. Veña, compañeiros, que xa queda menos para a xubilación. Durante este tempo, fomos coñecendo persoas que acabaron por converterse nos nosos compañeiros de vida, que sempre estarán na nosa memoria e, sobre todo, nos nosos corazóns. Comenzamos esta viaxe sen saber moi ben o que nos agardaba e, ao final, aprendimos moito máis do que esperábamos. Para comezar cos agradecementos ao profesorado, teño que dicir que algúns de vós vimos máis como meus pais. Non sei se por sorte ou por desgraza. Imos romper o xeo con María Padrón, titora de segundo A. Grazas por ensinarnos bioloxía, unha materia super útil. Eu chego á miña casa e digolle a miña nai: pon un prato de macarróns para obter 100 ATP e 30 NADH. E o que me pon é en adopción. Grazas tamén por ensinarnos que a materia nin se crea nin se destrue, acumúlase toda en bacharelato. E por certo, tranquila que non esqueceremos a excursión a Berrochas contigo e con Xavier, na que nos fixestes baixar nunha cuneta á beira dunha estrada nacional para ver unha rocha. Sí, o autobús foi dar a volta e deixounos aí, ao bordo do camiño. Por un momento parecíamos cans abandonados. Agora fora bromas. Tocoche ser a nosa titora, e a verdade é que non puidemos ter máis sorte contigo. Grazas por coidarnos, escoitarnos e guiarnos, como só unha verdadeira nai o faría. Sempre estiveches aí, con paciencia, agarimo e unha palabra xusta no momento preciso. Hoxe levaste a nosa admiración eterna e o orgullo de deixar pegada en cada un de nós. Seguimos con Fe, a nosa profesora de lingua castelá. Que decir dela? Fixo que ata os que odiaban ler acabaran citando Lazarillo de Tormes como se fose un influencer. Contigo aprendemos que a lingua non morde, pero que os teus exames ás veces sí. E ata fixeches que o pretérito pluscuamperfecto soase bonito, ou polo menos dramático. Grazas, Fe, por ese sorriso sempre posto, por tratarnos coa túa paciencia infinita e por ensinarnos algo que vai moito máis alá da gramática, que para conseguir o que queremos hai que facelo con constancia. Bueno, a min gustaríame darlle as grazas a Flor, a nosa profesora de psicoloxía, por ensinarnos que todo ten unha explicación, incluso cando non estudamos para un exame. Grazas por escoitarnos máis que moitos terapeutas, por desestresarnos antes dun exame, que nin os opiáceos o farían tan ben, e por facernos expertos en botarlle a culpa á nosa infancia. En xeral, grazas por aportarnos unha hora divertida que a vez que aprendíamos descansábamos dese estrés de horario. E, por suposto, prometemos empregar os nosos poderes psicoanalíticos únicamente para o ben. Ou polo menos para entender por que seguimos pospoñendo a materia.
Pilar, a nosa titora de segundo B. Grazas por ensinar o galego con paixón, con humor e cunha tablet que xa forma parte do claustro. Nunca pensamos que un exame necesitase máis accesorios que un concerto, DNI, adhesivos, gomas de pelo e, sobre todo, sangre frío. E ti, sempre atenta preguntando, tes todo, como a quen comproba se levas o bocata na excursión. Conseguiches que distingamos entre vogais abertas e pechadas. Agora xa sabemos distinguir entre presta e pesta. Grazas, Pilar, por facer do galego unha lingua que sentimos nosa, por ensinar con paciencia, con agarimo e con sonriso sempre disposta. Cada palabra aprendida contigo levámola no corazón. Fuches guía, apoio e inspiración nestes camiños de aprendizaxe, e por iso sempre formarás parte da nosa historia. As vogais poden ser abertas ou pechadas, pero os nosos corazóns, desde logo, quedaron ben abertos contigo. Fina, ademais de ser a nosa profe de Historia e a nosa titora de segundo C, e ademais de darnos a brasa cos reis católicos Fernando III, IV, V, etc., soportáchesnos. E mira que é difícil. E axudáchesnos nos momentos nos que sentíamos que xa nos servíamos para bachillerato. A pesar de todo isto, tamén nos levaches de excursión. A pesar de que o reloxo marcase máis pasos nun día contigo que os que facíamos en todo un mes, e máis cases nos deixases sen comer, máis dun día por visitar a Catedral de León e Santiago, prometémosche que valeu a pena. Pero ben, como sempre nos diti, alea iacta aí. A sorte está botada. Esta frase aseguroche que imos levar na nosa mente, por sorte ou por desgraza. É pouco máis que dicir, porque non é que o tempo dé pa moito. Pero iso sí, moitas grazas, Fina, por dedicarnos tanto tempo para prepararnos para eses exames e por non perder a fe en nos, aínda que a nós xa non nos quedaba ninguna. Anuncia, botámoste de menos. Botamos de menos a túa enerxía, as túas longas conversas sobre a democracia e sobre eses dereitos que non se poden perder. Grazas por incitarnos a pensar e a entender que é imprescindible coñecer a nosa historia para non cometer os erros do pasado e loitar por un mundo mellor. Anuncia, queremoste moito. Vale. Pois mira, eu quero mencionar a un profesor que moi pouco recordan, pero que para moitos outros foi como unha estrela fugaz que pasa cada 4 anos. Isidro, que polo seu carácter podería perfectamente ser profesor de tecnoloxía ou un dos da Segreta que está os sábados en Duquesa vigilándonos. O capitán do noso barco. Habemos parada. Carlos, eu entendo que a excursión a Andorra é un privilexio para nosos alumnos, pero mira que mola verte baixar as pistas. Eu propoño unha cousa, unha carrera entre o coche de Alonso deste ano e Carlos baixando Esquirol. Eu non teño dúbidas, gana o Dire. David, o noso profesor de francés. Con el aprendimos que o francés é fermoso e elegante, aínda que tamén cheo de trampas gramaticais camufladas con acento bonito. Sempre estiveches aí, corrixindo con paciencia infinita, incluso cando nos exámenes confundíamos non con prénom. E tamén nos ensinaches que os erros se levan mellor un sonriso e un pouco de humor. Grazas, David, por facer das túas clases algo máis que clases e sempre poder contar contigo cando precisamos de axuda e agarimo. Tamén mencionar a Maite, a nosa profesora de francés do ano pasado, que fixo que o Luc Garou pasase a ser o mellor xogo en francés. Agora quero agradecerlle a miña queridísima Carmen, a nosa profe de física, que aínda que non lle collera gusto a materia, sen dúbida non puden evitar collerlle agarimo a ela. Grazas, Carmen, por ensinarnos que a física non é tan terrible como parece, aínda que moitas veces parecía que estabas dando clase noutro idioma. Que algunha vez sí que parecía, non só parecía, sino que faías de verdade. Porque nada une máis a unha clase que o trauma compartido ao ver unha deducción dunha fórmula kilométrica na pizarra.
Iso sí, a día de hoxe seguimos sen saber se entendemos o principio de conservación da enerxía ou só conservamos a esperanza. E aínda que sigamos sen entender que é un momento lineal, sen dúbida sabemos que as túas clases foron momentos épicos. E falando de Carmes, non nos íamos esquecer da nosa querida Carmen Morais. Onde estás? Carmen, os teus exames eran máis duros que estar 3 días sen comer. Ahora antes parecía que íamos entrar nunha batalla, e iso que eu son máis fácil que a táboa do 1. Grazas por ensinarnos que as mates non son tan terroríficas, salvo cando aparecen un venres ás 8 da mañá. Contigo aprendemos que os límites non só existen nos números, senón tamén na nosa paciencia. E, sobre todo, grazas por ensinarnos a calcular todo, incluso canto quedaba por un recreo. Que calor. Bueno, hai que seguir, que senón vai nos pechar o don Manuel e quero cenar. A ver. Tócame falar de Susana, a nosa profesora de filosofía. Ai, Susana, que dicir sobre ti? Ensináchesnos que pensar é perigoso, pero non pensar é moito peor. Xa entendo moitas cousas. De filosofía, aprendemos que a verdade é relativa, que a realidade pode ser unha ilusión e que pensar demasiado trae dores de cabeza, porque hai preguntas sen resposta e respostas que non veñen nos apuntes. Anabel, a nosa profesora de debuxo técnico. Gracias por ensinarnos que na vida, como no debuxo técnico, debemos ter perspectiva, mesmo que as nosa, ás veces, está bastante desenfocada. Grazas tamén por renderte cando confundimos o alzado con baixón, a planta con a maceta e o perfil coa nosa foto de Instagram. As túas clases deixáronnos claro que non todo se pode eliminar cunha goma de borrar, pero polo menos intentámoslo. Grazas por seguir esta aventura con nós liña a liña, aínda que algunhas saíron un pouco tortas. Tamén me gustaría facer mención a nosa profesora de debuxo do ano pasado, Cristina. A profe que demostrou que mesmo as liñas máis tortas se poden endereitar, co paciencia e bo humor. Grazas por aguantar os nosos erros e por ensinarnos que no debuxo técnico, como na vida, o importante é manter o rumbo. Grazas, Ana Otero, por tentarnos transmitir ese amor e devoción que ti tes polo galego. Que podo dicirche que o conseguiches, aínda que dubido que algún de nos faga filoloxía galega como carreira, que xa sabemos que está nun 5. Pensaba que isto de forzarnos a falar galego era só cousa da miña nai, pero teñomos que asegurar que Ana tamén o inculcou. Grazas tamén por recordarnos a Abel, do Incio, que se nota que botas moito de menos. E tranquila, que nunca esqueceremos que aprobaches as opos con Rafael Dieste. Toncaronme os peixes gordos da anterior dirección, parece ser. Pasamos do director a ex-vicedirectora, Maite. Alguén ten contactos na Sexta? Porque temos diante a maior fan de Salvados e de Jordi Évole. Faría unhas campañas de marketing boísimas. Nowadays, o conector por excelencia é vital o pensamento crítico. E diso con Maite non falta. E todo Batman ten o seu Joker e Sherlock necesita Watson. Non podemos esquecernos de Victoria. Victoria remataba o que Maite deixaba no aire. Xa pode ser the pronunciation or the meaning of a word. En conclusión, podemos afirmar que Victoria foi o mellor saído de Florida dende o Apolo 11 ata a chegada do GTA 6. Emilio, o noso profe de mates, ese que fixo que buscáramos a incógnita X como se fose o último minuto dun partido da Champions, porque sei o que define a Emilio, ademais dos números, é o Real Madrid. É tan fanático que un día puxo un examen de vectores no que todos os exercicios eran sobre o Real Madrid. E claro, ese día había máis tensión que nun córner no minuto 93. Con el aprendemos que os problemas sempre teñen solución e que as matemáticas se che aburren sempre podes meter a Vinicius ou a Modric no enunciado. Grazas, Emilio, por facer que as túas clases foron unha mestura perfecta de aprendizaxe, risas e fútbol con derivadas.
E, sobre todo, quería darlle as grazas a Raquel por esas clases de anatomía que foron os nosos pequenos oasis no medio do caos do horario. Ir ao laboratorio era como a quen ia de campamento, entre microscopios que seguimos sen saber como funcionan, órganos e bonecos de plástico, sobre todo o noso querido señor Esqueleto, que, por certo, nunca chegamos a poñerlle ese nome que sempre pensábamos, e, principalmente, conversacións que pouco tiñan que ver co temario. Converteuse nunha tradición que nunca esqueceremos. Xurxo, o noso profe de Química, grazas por converter xunto con nós o laboratorio nunha zona de guerra controlada. Aínda lembro cando nos ensiñaches os componentes para facer pólvora, pillín. E todo acabou cheirando a fume, mentres ti quedabas tan tranquilo. Tamén che debemos saber botar a cantidade xusta para que non se nos formen grumos no colacao. E falando de disolucións, as que imos facer hoxe a noite en Duquesa. Xa che contarei que tal saíron. E como esquecernos do noso profesor de física do ano pasado, José Manuel. Grazas por ensinarnos que a gravidade non só fai caer mazás, tamén fai caer que caian as nosas esperanzas antes dun examen. Grazas por cada gramo de paciencia que tiveches, por cada reacción química e emocional ben controlada na clase, e por demostrar que a ciencia pode facer chispas, aínda que ás veces sexamos nós os que explotemos antes que os experimentos. Pasamos das linguas xermánicas ás romances, ou máis ben a nai destras, porque, se xa falei do director e a ex-vicedirectora, faltábame o secretario, porque para os escasos latinistas e helenistas do curso, Xan non era o noso profesor, era o magister, guiounos polos textos, como a César guiou as lesións a través da Galia. Cando non falábamos do cume histórico ou do significado do habeas corpus, era o momento de facer unha crítica aos totalitarismos. Xan contábanos sempre que o mellor profesor de latín que el tivera na súa vida fora no instituto. E eu teño a sensación de que de aquí a uns anos poderei dicir o mesmo. Se me deixades... Vou lembrar a unha profesora a que teño moito aprecio, ao igual que os meus compañeiros, que é Noelia. Deunos francés en cuarto e aínda que tiñamos 2 horas de clases a semana, asegúroche que para min eran as miñas millores 2 horas. Ensináchenos a medrar como persoas e como compañeiros. E algo de francés tamén, non te preocupes. Bueno, en resumen, Noelia, yo te amo. Tamén grazas a ti, María Villanueva, en nome de primeiro A, polas túas clases de inglés do ano pasado, onde o verdadeiro reto non era o idioma, era sobrevivir á tensión dos speakings. Pero bueno, se entendemos os teus listenings á velocidade da NASA, tranquila que estamos preparados para o que sexa. Ángeles, grazas por ensinarnos religión, sen facernos sentir en misa de domingo ás 9 da mañá. Teño que dicir que algúns dos teus test ian a pillar, pero sorprendentemente todos temos un 10. Cando menos co que o traballo colectivo se refire. Lémbrome da broma de facer unha busca de ovos de Pascua. O que non esperábamos era que ti, sen pensalo, te apuntarías. Dende aquela, fixeches que o neno interior de cada un de nós saíse de novo, e tamén que esa actividade pasase a ser un símbolo das túas clases. Esperamos que as seguintes xeracións o disfruten coa mesma ilusión coa que nos o fixemos. Iria, grazas por ensinarnos que as integrais non eran postres e que os límites non só existen na nosa vida amorosa. A pesar das nosas caras de non entendo nada, sempre tiveches a paciencia de explicarnos as cousas as veces que fixeran falta. Grazas por axudarnos a sobrevivir en primeiro de BAC sen calculadoras emocionais e, case sempre, cun sorriso na cara. Grazas, Emilio, por ensinarnos que a economía
non só son números e teorías, senón unha forma, ás veces dolorosa, de entender o mundo. Ensináchesnos a pensar con espírito crítico e cuestionar e valorar cada céntimo, porque xa che aseguro eu que moito máis non temos. Vale. Facía tempo que non nos sentíamos gañadores de algo importante, pero, sobre todo, aínda menos dun concurso, incluso, aínda moito menos dun concurso de economía. E por eso, damos as gracias, Emilio. Non só eres o noso profesor de economía, senón que tamén eres o noso guía cara aos trofeos, as vitorias, pero, sobre todo, o máis importante, para mí sí, os cuartos. Gracias. Rematei xa cos pesos pesados administrativos. Menos mal, non quero parecer pelota. Despois de tanto darlle o coco, é importante traballar tamén o corpo. Como esquecer aos nosos profesores de educación física, Jorge e Miguel? E falando de deportes, non se nos podía esquecer Alberto, o noso profesor de educación física de primeiro A, por ensinarnos que o verdadeiro inimigo non era o cansanzo, era a cusmavez. Esa tortura sonora que ainda perdura nos nosos pesadelos. Outra vez, a ver. En canto a tics, tócame falar de Fe Tellado, que, aínda que non ten unha voz tan relaxante como a outra Fe, ensinounos cousas moi importantes como a non meter os pendrives en calquer porto USB para evitar contraer algún virus, ou a limpar ben o dispositivo por dentro e por fora, sobre todo por fora, antes de instalar os periféricos de alta velocidade. O noso profe de xeografía, Alejandro. Hai que ser sinceros. Escollimos esta materia ou porque nos gustaba o nome ou porque queríamos fuxir da arte. Pero a verdade é que nos sorprendeu enormemente. Aprendimos numerosas cousas sobre o relevo español e sobre o clima, como, por exemplo, que Monforte está nunha zona de zócalo herciniano. Pero grazas a Alejandro por facer as clases sempre tan divertidas e porque cando nos preguntaba sobre a materia e che respondíamos algo disparatado, para non desanimarnos dicías un bueno, puede ser, no canto dun non rotundo. E por último, a profesora de Tecnoloxía, Elba. Grazas, Elba, por ensinarnos con paciencia, facernos rir e por non rendirte, nin sequera cando non xa o fixéramos. Chegamos ao final. Queridos niños, queridas niñas, citando o estimable Enrique Temesa, ata aquí chegou a nosa intervención no IES Río Cabe. Foi longo e duro, non? Como o discurso. Despedímonos dunha etapa que non só nos marcou académicamente, senón que tamén como a persoas. En primeiro lugar, non chegaríamos ata aquí sen as nosas familias, porque ten tela aguantar a uns nenos que xa non son tan nenos nun curso como é segundo de bacharelato, tan estresante e a vez tan bonito. Queremos agradecer tamén a todos os profesores e profesoras que foron de moita axuda, a par de estresantes. Pero aínda así querémolos, e a eles esperamos que algo nos tamén. Porque eles non só viron como pasábamos de nenos a adultos, senón que tamén foron partícipes e impulsores deste cambio. Ademais, por que mentir? Algúns somos moi desastres. Haberá que nos saiba que non. Pilar, por exemplo, guardou o meu DNI máis tempo que a min este ano. E tamén agradecemos enormemente o papel do persoal de limpeza e tamén dos conserxes que tanta e tan boa axuda nos brindaron. E grazas tamén ao maravilloso equipo directivo desta maravillosa institución que non se organizou este maravilloso evento, senón que tamén xestionou a nosa maravillosa existencia a través deste maravilloso instituto nas nosas maravillosas horas de clase. Volvemos reiterar maravilloso por se non quedou claro. Pero ben, agora en serio. Grazas polo vosso esforzo e dedicación, porque sen o traballo conxunto de todos vos non seríamos as persoas que agora somos. Bueno, non me tocou comezar, pero tócame rematar. Esperad un pouco para ir. Vale. Fago un breve inciso para non esquecer a gran axuda que tivemos tanto por parte do Molinón como da OMC.
Grazas por facer eses cafés salvadores que nos mantiveron expertos en máis dunha clase, xa vos lo digo eu, e esas tortillas quentiñas que nos daban forzas para volver a entrar ao instituto en vez de irnos á casa. Despedímonos xa porque entramos por as portas do instituto sendo descoñecidos e a base de experiencias forzamos unha relación pouco menos que familiar. Dende a viaxe en patinete do trío Calavera, non me incluo, a famosa cagada do páxaro de Mara, sen esquecer das caídas en Andorra e as múltiples veces que alguén se perdeu nunha excursión. Porque pronto separan os nosos camiños, pero por riba de todo, somos riacabenses de por vida. E Carlos, Vouche dicir unha cousa, xa podes pasar a chave. Marchamos os importantes do IE Río Cabe. Moitas grazas. boa noite!